Gracias por vir a coñecer un pouco a nosa historia, a nosa vida. E a veces, pois, esta historia é contada a través da lenda oral dos nosos antergos, pero a mí me gusta máis contar a historia real. Certamente que algo de lenda tamén vai haber no transcurso deste recorrido que imos a facer. Este concello de Castro Rei, xuntamente con Abadinha Pastoriza de Gonte, Cospeito, Guitiriz, Muras, Vilalba e Xarmade, forman a comarca oficial da Terrachá. Aínda que a comarca xeográfica, que despois veremos xa alá no Monte da Escrita, non corresponda exactamente ca oficial. O cinturón de montañas que a rodea debería comprender tamén os concellos de Pol, Outeiro de Rei e Meira. O profesor e historiador Río Barja, nado en Meira, é que hai moi poucos días a súa filla sementou as súas cintas no nazamento do Miño, decía que esta era unha das comarcas máis definidas de Galicia, nela predomina a calma e o sosego, non ten estridencias nin brusquidades, todo é mansedume. Así o definía Río Barja esta comarca xeirega. O noso concello conta con unha superficie de 177 km² e a súa principal riqueza é cada unha dos arredor dos 5.600 habitantes espallados nas 25 parroquias que o forman. É terra de labregas e labregos, pero tamén de poetas e literarios como Crescente Vega, Vega Ceide, Trapero Pardo ou Margarita Ledo Andión. De santos misioneiros apostólicos como García Abad, nado en 1836, mesmo a carón de Castro Ribeiras d'Olea. Foi tradutor de moitas obras religiosas, moi popular no seu tempo, en todo Galicia. Tamén de políticos como Manuel Becerra. A súa nacencia, Manuel Becerra, foi na parroquia aquí alao da Ponte de Outeiro. De familia moi humilde, foi repetidas veces ministro de Fomento e Ultramar, alá polos anos entre 1860 e 1875. A súa gran cultura se manifestou en obras como O Imperio Ibérico e La Palabra Escrita. Ademais, foi impulsor do tren na isla de Cuba. E hoxe, ironías da vida, pois tamén temos a un galego de Palas de Rei, José Blanco, pois impulsando o AVE a Galicia. Así que cousa da vida. Todo o noso territorio está sementado de enterramentos prehistóricos, como xa vistes precorrestes pola mañá, prehistóricos, castros e restos humanos. Aquí o noso acarón, aquí precisamente onde está esta casa, pois había un castelo que levantaron os condes de Lemos no século 16, que foi derribado aí no ano 1941, foi derribado. Bueno, aquí había un aquí ao pé do castelo había unha casa de comidas moi coñecida, que era a Casa do Amador, e según se comenta, según se dice, o castelo estaba xa en ruínas, pois tratou de tiralo, desapareceu. Así que sin duda co derrumbamento deste castelo se foi sin duda a emblema deste casco histórico de Castro de Rei, aquí encima tamén de un castro, obviamente. Así que agora vamos precorrer por aí un poquinho, se vos parece, e estamos exactamente, temos que apuntar, tamén o teria aquí anotado, que esta terra nosa de Castro de Rei e toda a terra xa, pois está chea de morea de escultores, de pintores de zona. E bueno, pois xa sin máis rolletes e máis preámbulos, vamos a ver esta ruta de escrita de 6 km donde atravesaremos Ágaras e Carballeiras. Pasaremos, subiremos a Monte da Escrita, sin duda, é un dos miradores máis importantes da Terra Xa. Son compañeros de camiño 24 chantos de outros tantos poetas nados aquí na Terra Xa, vivos e mortos. Así que, se vos parece, pois recorremos xa, damos unha volta por aquí, por este casco, que foi restaurado aí polo menos unos 30 e pico de anos. Por si eu non acordo moita feira, teño 60 anos, pero aquí xa podeis dar unha idea. Bueno, pues eran os pendellos da roupa e de... Claro, os pendellos, onde se metían aí. Pero na bolada hai máis. Vamos por aquí abaixo. Están mellor conservados. Podades ver...
Aquí era donde se refrescaban, donde vivían, cando, donde mataban a sede, os nosos labregos e labregas, cando viñan das duras faenas do traballo de, das sagras que temos aí a carón, non? E, bueno, nada, o que digamos un pouco a historia en esta fonte aquí das Casanovas, que se chama este barrio das Casanovas, de Santa Locaia. Santa Locaia. Santa Locaia. Santa Locaia. Santa Locaia. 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 En gallego Santa Locaia. Era curioso, é curioso. Esto sí, esto, bueno, é real, non? Como veis, o carro de bois ou de vacas que por estas carreteras pasaban, claro, cando se encontraban, cando chocaban uns cos outros, porque podía ocurrir. O sea que, claro, era collía un carro nada máis, non collían dous, non se podían apartar. Bueno, a veces era motivo tamén de liortas, non? De bastantes liortas, non? Pero hai un monumento lá arriba. Sagrado Corazón. Bueno, vamos a subir agora un pico arriba por o Villacrucis. Se quería desbaixar. Arriba falaremos. Sí. E este que parroquia? Esta parroquia de Santa Locaia. Sí, echamos de Santa Locaia a parroquia, acórdate. Estamos aquí no Monte da Escrita, co seu castro a fondo, co seu castro a fondo e o mítico Monte Medulio, mentres non se demostra o contrario. Onde estamos pisando? Onde estamos pisando? Monte da Escrita, co seu castro, estando aquí, estamos aquí, repito, mentres non se demostra o contrario en este Monte Medulio. Segundo recoñecidos historiadores como Mormilán e Ferreras, neste monte xuntanos en el celtas de moitos quilómetros á redonda para facer enfrento aos invasores romanos. Estamos a falar 29 anos antes de Cristo. Os valentes habitantes desa terra, vistos que non podían resistir por máis tempo aos inxustos agresores capitaneados polo mesmo emperador Octavio Augusto, decidiron, antes que a vivir amargados, que as mulleres, nenos e vellos, bebesen infusión de raíz de teixo para morrer emplácidamente mentres eles, mermados xa pola superioridade imperial, atravesaban os seus peitos cas propias armas. Os teixos tiñanos ben amau, os teixos tiñanos no barrio das Teixoeiras, que os temos aí tapado aí por estes carballos. Aí estaban os teixos que les beberon, non? Outra tradición di que pasados moitos anos aínda se vían branquear por todo este medulio, por este monte de escrita, os osos daqueles héroes anónimos que preferiron a morte á escravitude. Este medulio, para nós, é o mítico da resistencia que rematou en sacrificio heroico, mentres que para os romanos foi o signo da prepotencia sobre unha raza indómita, unha raza que nunca foi domada. Isto é o que lles podemos falar aquí sobre o monte medulio. Pero eu quero comentarlles algo máis. Vamos a falar, antes falábamos en baixo, poden contemplar perfectamente o cinturón de montañas que rodean a Chaira, verdad que sí? Perfectamente, bueno, aí teñen a Serra de Meira, en ese eólicos, ali onde vemos ese eólicos por aí, temos a Serra de Castro Verde, a Serra de Castro Verde, que, claro, en esta zona xeográfica natural non está o Concello de Pol, que deber estar, que está, pois, abaixo dese, non o teñe metido aquí, non? E aí temos o Cadramón, aí está o Cadramón, que, bueno, xa, ao outro lado temos o Montoñedo, e ali temos os eólicos de Vilalba, onde se fai o queixo San Simón da Costa, aí tamén, aí, o sea, todo un cinturón que de verdad está defendendo a Chaira, unha Chaira que, sin duda, é unha meseta. Eu xa comentaba, non sei quen, cando veixábamos, que aquí de inverno, algún día estamos a, bueno, que lle dicimos da noite, a 11 grados, e outro día, ao mediodía, pois estamos a cada 12 ou a 13, non? Hai unha descompensación total no tema de infrato. Bueno, e como poden ver, pois estamos nunha parroquia que é a Punteira. Punteira é no centro primario, non? Temos en Procesión de Bandeiras con unha producción diaria de hasta 4 mililitros de leite en esta parroquia de Santa Locaia e outras parroquias tamén, que pode ser pois, parroquia de Prevés, que está ao lado, e parroquia de Trevá, tamén a parroquia de Vivo de Bazar, non? Repito, son explotacións punteiras, que incluso hai un detalle, normalmente
as vacas se moixen dúas veces ao día, a mañá e a noite, pero temos aquí unha explotación que o fai tres veces ao día, cada 8 horas. O sea que iso tamén é importante, non? A que se debe este avance no agro? Bueno, este avance debe-se, como poden ver, aquí houve concentración parcelaria hai uns 35 anos. Iso debe-se, pois, ese gran avance e esa gran millora. Se vostedes, algún de vostedes, ten terras en algún concello por aí diseminadas e pretenden facer a concentración, nunca digan que non, digan que sí. Nunca digan que non. Pensen, me dicían a min uns gandeiros de Trabada, un día, falando que me preguntaron que a nosa parroquia de Bazar tamén a fixo hai cousa de 15 anos, me preguntaron, como levais a concentración? Bueno, lles comentei a tal, e me dixeron, pois mira, a parroquia que fai a concentración caeu a lotería. Creo que queda todo resumido co que acabo de decir, verdad? Pois isto é, repito, estamos nunha zona eminente gandeira, e o sector primario é o que manda, e o que, bueno, incluso de un poder adquisitivo bastante, bastante bom. Así, Castro Rei, podemos prosumir salvando un pouco as distancias do Sagrado Corazón de Santa Locaia. Un Cristo que abraza a toda a chaira dende o 9 de setembro de 1931. Inaugurouse por ironía da historia, cando España levaba varios meses de República Laica. Unha comisión capitaneada por don Alejandro Reyes Toya Raviña, magistrado do Tribunal Supremo, promoveron a súa construción e aportaron a maior parte dos cartos, e un escultor italiano, repito, italiano, esta imaxe foi feita en Italia, deulle forma e mide máis de 2 metros. A base deste monumento pasa dos 12 metros. Houve unha colleita popular de fondo para o cal a totalidade dos veciños de todas as parroquias do concello e tamén parroquias lindantes donaron cotas de 5 a 10 pesetas por casa. O seu emprazamento débese, esta comisión mirou moito as alturas e bueno, viu isto don Alejandro Reyes Tolle, que dende a súa casa de Coia, que despois pasaremos polo seu acarón, desde o seu despacho de Coia, pois ollaba este monte de escrita. E dai foi o seu emprazamento aquí. É un santo de moita devoción. Aquí poden ver un peto de ánimas que hai aquí, que me comentaban outro día, que preguntei, que está aquí un peto, bueno, que recauda a súa cantidad de dinheiro ao ano, verdad? Aí está, bueno, poñen velas, flores, e temos unha festa a veces. A última foi hai 3 anos, e este servidor tivo a honra de facer a ofrenda en nome de todos os romeiros. É unha pena que aquí deberá facerse unha festa pois todos os anos, non? Pero, que pasa? Que o Sagrado Corazón coincida ahora nestas datas e esta parroquia de Santa Locaia celebra o patrón, que é o patrón da parroquia San Pedro, estos días. Así, claro, xuntar todo é un pouco dificilillo, non? Pero, bueno, sería unha cousa boa facer unha parroquia aquí, pois, anual. Moi ben, bueno. Este conxunto monumental compose, ademais, de un calvario completo de 14 cruces de granito e bronce que dentro do templo parroquial disponse polo outeiro arriba para hasta este Cristo aquí, con un percorrido ten o calvario de 350 metros. Este Vía Crucis foi construído con aportación viciñal e inaugurado polo cardenal Quiroga Palacios no ano 1944. Así que isto foi inaugurado en 1931 e o Vía Crucis no ano 1944. É un Vía Crucis único na provincia. Algo parecido ao que hai en Caldas de Reyes, pero este é máis grande. Despois de 40 anos, sin celebrarse aquí actos neste Vía Crucis, pois recuperouse hai 10 anos. E a súa celebración aquí, do Calvario, faise o primeiro domingo de Coresma, yo Benres Santo. Eu falando outro día, así como a veces estes días, pois tratei de indagar, de mirar un pouco, de preguntar un pouco de datos e cousas, me falaba un veciño, dice, hombre, sí, ademais, antes cando íamos ao Vía Crucis, cando éramos novos, claro, hai 50 anos daquela non había sala de festas nin discotecas, pois tamén era un prazamento de enamoramentos. O sea, viñen aquí e se enamoraban, moitos matrimonios, pois salieron daqui, non? Deste Vía Crucis.